Dende OUF temos o prazer de anunciarvos un novo ciclo, esta vez de animación, que se vai a poder ver no Teatro Principal pois a finais deste mes e principio do vindeiro, pois por un acordo entre a Deputación e a Academia Galega de Audiovisual, e nos traen 4 filmes de animación premiados nas diferentes academias de cine de España. Hai filmes máis enfocados para adultos, outros máis para un público infantil, así que estade pendentes pois das recomendacións de idade, bueno, pois que as entradas son de balde e se poden pois reservar previamente en ataquilla.com ou unha hora antes na taquilla do propio Teatro Principal. Unha asociación moitas veces entre o cine de animación e o cinema infantil e non ten por que ser así. Hai películas de animación para un público máis adulto e o que intentamos con esta iniciativa é que películas premiadas nas distintas academias nacionais cheguen aquí ao público en Galicia. Como resultado da alianza estratégica entre a Deputación de Ourense e a Academia Galega de Audiovisual, vimos de presentar o programa Anímate ao Cine e o programa Ciclo Mestre Mateo, que é froito da colaboración entre ambas institucións, que nos permite, por unha banda, democratizar o acceso ao cine e facilitar o acceso ao cine á cidadanía en lugares nos que non hai salas comerciais, e do mesmo xeito, por outra banda, tamén, no caso do programa Anímate ao Cine, permítenos xerar acceso ao cinema de animación, rompendo un pouco co mito e coa idea de que este cinema é só para os máis cativos e cativas, e tamén nos permite de algún xeito, pois grazas a esta colaboración, que o Festival de Cine de Ourense, que o OUF teña programación máis alá daqueles días do propio festival, é dicir, estamos intentando estender o OUF ao longo de diferentes momentos do ano para que de algún xeito tamén pois vaya xerando esa conciencia de que un dos eventos culturais máis importantes que temos na provincia. Por lo tanto, estamos moi contentos desta colaboración e queremos agradecer á Academia Galega de Audiovisual a súa aposta tamén pola defensa en conxunto coa Deputación de Ourense pola defensa do cinema galego. O ciclo Mestre Mateo, este ano creo que é o 5º ano que facemos aquí na Deputación, coa colaboración da Deputación de Ourense, e intentar que as películas, as longametraxes premiadas nos Mestre Mateo cheguen a concellos onde non hai unha sala de cinema, para que a xente teña a oportunidade de poder asistir a estas películas no seu marco. No ciclo Mestre Mateo son películas que chegaron de finalistas os Mestre Mateo, 4 na categoría de documental e 4 na categoría de ficción. A estrela é Sirat porque Sirat conseguiu chegar aos Óscars por primeira vez nunha película de producción galega, co cual é un fito moi importante. É un ciclo gratuito para os espectadores, simplemente hai que achegarse á porta e, bueno, entrar pouco máis.